que xa comezou a gravar, xa vos saberá por aí. Sí, Leiro, podes interactuar cando queiras, non fai falta que pidas permiso, levantaches a man. Non sei como te chamas, por eso me dirixín a ti dende Leiro. Non sei se foi un erro, se queres participar, sen ningún problema, non fai falta que pidas ningún permiso. Quizás levantaches a man por erro. Entonces, un pouco imos comenzar así a falar de IA, logo falaremos de contidos e de ferramentas que vos vou proporcionar aquí un montón delas para que investiguedes, porque realmente hai que cacharrar, hai que investigar. Eu vou vos decir algunha pincelada, pero non terminaríamos nunca, como dixo o compañeiro Xan, cada día non che funciona o micro. Si, pois podes ir poñendo por escrito que eu vou interactuando, non te preocupes. Eh, entón, realmente esta IA desenvólvese nestas 4 preguntas clave que vamos a ir vendo. Entón, vamos ir ca primeira, que sería como abordar o concepto IA, a segunda sería que tecnoloxía de IA empregar, que ferramentas se precisan e como abordalo, non? O como, que, cando e en que momento que a nivel formativo é o que máis nos preocupa. Entón, imos ir ca primeira de como abordar o concepto de IA e ao final como podemos ir como abordalo, como podemos ir comezando, como podemos tomar as nosas sesións nestes conceptos. Eu penso que un modo de abordalo moi interesante sería partir das ideas previas, que coñecen de IA, que idea teñen, e un poquinho desmontar ese pensamento e ese medo ou eh, ño, imos aquí ler ao compañeiro ou a compañeira, non sei como te chamas, se nos queres poñer o teu nome, pois xeneal. Moita xente ven á aula e teñen medo, sobre todo polo tema dos fraudes. Sí, Alicia, benvida, Alicia, encantada. Pois sí, sí, evidentemente, aí é un gran xerador de fraude, pero bueno, tamén hai moitas, eso que decimos, fake news. Entón, hai que partir sempre do que temos máis cercano, pode ser desde dándolles exemplos moi prácticos, como que o correo spam é unha IA, non? E iso leva moitísimos anos, pois moita xente sabe, todo o mundo, que é o correo spam, recomendadores de Amazon, ou cando facemos a típica búsqueda de quero uns tenis Nikes, pois aparecen moitísimas recomendacións ou este tipo de cousas e de cuestións. Entonces penso que un bo debate inicial que tamén me gustaría falar con vos, porque finalmente tamén somos parte da cidadanía, non? Si se vos ocurre, por exemplo, que ventaxes e que desventaxes ten. Neste caso, por exemplo, as desventaxes están moi claras, todo o mundo tiramos cara as desventaxes, como pode ser que este tipo de IAs pois van quitar a man de obra, non? Por exemplo, falta de empatía, non teñen interacción emocional, podía ser outra, menor privacidade, que é o que máis nos asusta, eh, non sei se vos ocorre algunha máis, a min ocurreseme, por exemplo, a dependencia tecnolóxica, que confiemos tanto na intelixencia artificial que xa non sexamos Eu, críticos. Sí. no, iba, que me parece interesante isto que comentaba Alicia, e creo que nese aspecto sí que nos vai axudar, porque, é dicir, para o tema dos fraudes, canto máis sepamos de IA, mellor saberemos, ou enseñarlle a xente, quero dicir, non só por nós, por poñernos de exemplo, pero a saber identificar cando algo é falso. É dicir, cando ti estás acostumbrado a mirar imaxes de IA, empezas a, tes o ollo máis entrenado a saber cando algo é IA ou sospeita, non? Entón, isto sería igual, se queren facer unha IA, un fraude usando unha IA, si estamos acostumados a usalas ou sabemos algún truco, por exemplo, de como identificalas, facéndolle unha pregunta trampa ou algunha cousa así que se nos ocurra, poderemos identificar mellor cal pode ser falso, cal pode ser unha IA, cal pode ser unha persoa real, igual que identificar unha web que nos vende un produto falso, sabes? O sea, é dicir, que Iso nos é moi entrenemos moi mellor. complicado. Claro, por iso hai sempre que traballar moi
a persoa que a cidadanía con ferramentas de ciberseguridade básicas, como buscar nunha web, se podemos realmente a nivel cidadano, competencia básica media é moi difícil porque mm, eu sempre digo, o mesmo que lle digo á miña avoa, podolle dicir ás persoas, non abrades ningún link aínda que sexa dunha persoa de confianza. A día de hoxe xa non podemos, xa non podes confiar en ningún tipo de link. Entonces, bueno, como dixen ao principio, hai IAs que crean IAs, pois, por exemplo, o bo que hai que, por exemplo, xa moitos docentes utilizan típicas aplicacións, que hai un par delas para detectar quen fixo o texto ou o traballo, pero realmente cos avances que hai vai chegar un momento que non vai a depender xa de nós, por moito que lle demos información á cidadanía, a cidadanía vai ter que utilizar recursos eh, os recursos xa non sei nin que tipo de limitacións, pero sí penso que se nos escapa case a nivel de formadores. Penso que o importante neste caso é formar a xente en ciberseguridade día a día e concienciar moito, pero outra cousa tampouco podemos facer porque hai contidos que se nos escapan. Entonces, pois sí, evidentemente o máis necesario é iso, é formar a xente en ciberseguridade eh, para non detectar, o sea, para detectar cando se fai todo con unha IA. Imos seguir un pouquiño cas desvantaxes, non? Sobre todo a min unha das maiores desvantaxes que me parece así que me dá máis medo, non? Son as limitacións creativas, que a pesar ao final de que sí que pode crear contido artístico, musical, xo veremos despois cunha ferramenta que as aulas que estades inscritas imos traballar ca cidadanía, pero finalmente pois tampouco mm, aí ao final ten uns patróns existentes, ten datos históricos, finalmente vai chegar un momento que vai a ter unha gran importante falta de innovación. Entón, bueno, tamén isto é un punto que será forte para nós. E logo despois, por exemplo, ocúrresevos algunha ventaxe que teña a IA, algo positivo? Automatización de procesos, por exemplo, reducir o erro humano, por chamarlle erro. Non se vos ocorre nada ao mellor, pode agilizar a toma de decisións, pode potenciar a creatividade, pero nunca superala, si que potencia. Permíteche facer cousas que ou acceder a cousas que en principio unha persoa non se vería capacitada, ou que sei, por poñer un exemplo sencillo, non? Pois eh, fai pouco consultábame se podían facer unha mascota para un emprendemento que quería facer unha amiga, ou un logo típico, un logo para unha empresa ou para un proxecto así, antes alguén que non tivera unha preparación en deseño, pois non Sí, se vería capacitado, non? E agora coa IA facilítallo moito. está claro que o marketing dixital que emprendeu moito ten que ter moito medo ás IAs, dende logo, porque sí. A día de hoxe, pois con ferramentas como Canva, na versión gratuíta xa fas post, fas vídeos, bueno, a verdade é que é increíble. Entonces, bueno, pois iso sí que é importante, sobre todo a min o que máis me gusta das IAs é a inclusión tecnolóxica, que pódese dar voz a persoas que non teñen voz, pois persoas con parálisis cerebral, con ELA, con autismo, poden falar a través ou, bueno, con trastornos de linguaxe a través das IAs, non? Entón, eso realmente xa se leva traballando tempo, pero cada vez bueno, é incrible. De feito, moitas aulas participachedes no de donar tamén voz en galego, non? Eh, a verdade é que son ferramentas que sí que son superfuncionais ou outro tipo de persoas que ao mellor non poden escribir e sí que poderían escribir pois a través da IA ou poderían consultar ou facer un montón de cousas que non poderían noutros contextos. Entón, sobre todo, por exemplo, cando falamos de robots humanoides, eu sempre falo dun exemplo que hai en Galicia, falei innumerables veces del porque é unha persoa que admiro moito, que a podedes buscar, Javier Yépez, que foi o primeiro graduado en
en Enxeñería Informática en Galicia, el traballa para Gradiant, é unha persoa que é tetrapléxica, realmente programa co dedo meñique, só ten esta mobilidade porque as mans tenas, bueno, pois tenas inmóviles. Entonces, pois el leva anos, leva desde o 2019, 18-19, diseñando un robot que o axude. El precisa un robot humanoide que sexa as súas mans. Entonces, bueno, cando realmente ves os robots que che poden quitar o traballo é moi latoso, pero finalmente vamos a ter moitas necesidades no futuro, pois o mellor de acompañamento, de dependencia, están cambiando as xeracións, os coidados, entón, pois, bueno, todo isto que sexa para que a ciudadanía vexa aspectos da IA inclusivos, aspectos da IA que axudan a sociedade a mellorar, penso que tamén é un punto forte para que a xente empatice e empece a coñecer estos conceptos. Entón, como abordar a IA? Sempre a recomendación a nivel, sí, Susana? Nada, eu Querías iba a decir xustamente eso, que penso que unha das maiores aportacións da IA é que che permite superar barreiras en moitos aspectos e unha delas é sobre todo eso, a parte de inclusión social, igual non só as persoas con algún tipo de discapacidade, sino persoas que por algún motivo os coñecementos non lles chegan para facer certo tipo de cuestións e a inteligencia artificial lles pode axudar ou dar un apoio ou impulso para facer algunha cousa. E, bueno, a ver, teño que facer un inciso no medio desto. Aquí hai xente que fai formacións todos os días. Hai que arrancarse a falar, que non podes deixar aí a Sara falando sola. Bueno, Nada máis, non, sigue. sí, pois iso, si finalmente é o que di Susana, son grandes ferramentas de accesibilidade á tecnoloxía, sobre todo de que te creas, non sei, e que faz algunha cousa que hai persoas que din, pero como poden facer isto así nun momentiño, ou como, pois eso, incluso, pois, eu que lle conectei a miña avoa fai 2 anos a Alexa, pois está contentísima. Ela cada vez que mira a Alexa ou lle pide que lle diga as noticias do día, pois quédase supercontento. Ao final tamén son ferramentas de acompañamento, que non podemos confundir os chatbots conversacionais ou as IAs conversacionais con que sustitúan as persoas, pero bueno, sí que é un modo pois de entretenimento, de, de avance social, que é co que nos temos de quedar. Entonces, como é outro modo de abordar as IAs? Pois sobre todo dende unha linguaxe moi básica, según tamén o perfil de usuarios que teñamos nese momento, pero, por exemplo, podemos utilizar tipos de IA. Que tipos de IA hai? Bueno, pois hai a IA reactiva, IA basada na memoria, todo isto así a cidadanía ao mellor pode parecerlle moi difícil, pero se realmente o levamos a as zonas básicas, as zonas do seu desenvolvemento próximo, a aplicacións do día a día, pois podemos explicar os tipos de IA. IA de aprendizaxe profundo, IA cognitiva, non sei cales coñecedes, pero, por exemplo, a IA reactiva son as que toman decisións basadas pois no ahora mismo, no tempo real. Non ten memoria, non ten capacidade de aprendizaxe, pero sí que se basa en datos e nese momento ten unha gran base de datos e toma decisións. Que tipos de IA son as reactivas? Pois os sistemas de recomendación online. Amazon, que recomenda pois esos series de produtos que se basan nos nosos gustos, entón a xente aí podes acercala. Pois hai IAs reactivas que realmente non son demasiado importantes que a cidadanía sí coñeza isto dos nomes, pero sí que o mellor no seu día a día que identifiquen. Pois esta que é, que está facendo? O que decía antes o compañeiro Xan de como acercar a cidadanía a estas fraudes, pois teñen que coñecer que tipos de IA hai e como funciona nun linguaxe moi básico. IA reactiva, pois é un sistema de recomendación online, por exemplo. Non aprende a través dos nosos gustos, xera unha gran base de datos e é capaz de recomendar. E vai aprendendo según a vayan programando. Entón, pois que sepan que todas as recomendacións son IAs, pois xa temos aí un modo de saber un pouquiño como acercar a cidadanía e como achegar estes novos contidos. IAs basadas na memoria. Pois, por exemplo, os asistentes de voz. Gemini, que ora é OK Google, se mal non, como dixo Xan, hai tantas cousas que xa nos perdemos. Gemini, Siri, Alexa, bueno, todas as IAs en xeral asistentes virtuais, asistentes de voz,
Alexa, bueno, pois son outro tipo de IAs. Como aprenden? Pois podemos comentar a xente, pois aprende a través dunha gran base de datos que se introducen e finalmente está continuamente en continuos cambios, non? Logo están as IAs de aprendizaxe profundo, que estas xa funcionan a través de redes neuronais, pois, bueno, ao final son unha gran base de datos que procesa millóns de datos que aprende a tomar decisións. Estas son xa as máis potentes, que ao final, pois eso, pode entrar aquí creación de imaxes, recoñecemento de voz e outras, bueno, hai un montón aquí, hai moita mezcla, porque tamén as conversacionales como que Google ou Google Maps teñen mezcla de dúas. Google Maps neste sentido é unha IA tamén de aprendizaxe profundo, non? Que é capaz de decirnos se eu quero ir de Santiago a San Sadurniño canto vou tardar, pero vaise adaptando ao momento, a se hai tráfico, se non hai. Evidentemente, tamén é unha boa ferramenta para que a xente Google Maps coñeceo moito e que realmente xa pode liar parda, que podes terminar por un barranco, non? Entón, sempre que a cidadanía tamén teña esos ítems e sea consciente de que fallan, pois tamén é unha alerta e un modo de que as persoas vayan tomando conciencia sobre isto. Logo están tamén as IAs cognitivas, que estas son realmente as máis potentes, que son as que imitan o noso pensamento, o noso modo de pensar, que pode ser ChatGPT, chatbot, inteligencias robot conversacionales, humanoides, etc. Non? Entón, finalmente, decirlle a esta cidadanía cousas máis técnicas tamén os achega a comprender. Non debemos nunca ter medo a nomear pois eso, como funciona e que tipos de IAs hai. Entón, imos seguir tamén calquer cousiña que teñades ou calquer pregunta tamén ma decides, non sei, vou revisar o chat, que eu ás veces embálome. Vale. Alicia, vin que contribuíches antes co de axudar tarefas testes que perdoar, non o link que aforramos tempo, efectivamente. Entón, que tecnoloxía de IA? Bueno, pois o machine learning, aprendizaxe automática. Pois si debemos enseñarlle ás persoas, temos de, logo os enseñarei, vale, cal sería a IA máis recomendada para comenzar a introducción de calquera persoa? Vale, é unha pregunta que eu tamén me fago moitas veces. Eu penso que é un pouco complicado de elexir, pero sí que realmente temos sempre que partir dunha idea previa. Calquer tipo de persona, entendo que persoa que sabe ler, que sabe escribir e o mellor que ten un coñecemento básico como descargar unha aplicación, ou calquer persoa co mellor parte dende cero. Porque claro, aquí hai un usuario básico medio, porque claro, cando hai persoas pois co mellor non saben ler e escribir e se están non saben ler e escribir, pero pódeslle poñer a Alexa e que escoita as noticias, non? Entón, finalmente, unha persoa que non sabe ler e escribir, se lle instalamos, evidentemente, ela non, pero unha Alexa vai estar máis comunicada co medio que antes. Entón, por eso iba un poquinho por aí. Eu penso que temos que partir de ferramentas que os sorprendan, que os enganchen, que os ilusionen, porque un pouco eu sempre digo que para min a IA é maxia, porque fai maxia como fan estas cousas, non? Entón, eu partiría de ChatGPT, partiría moitísimo das conversacionales que pode haber pois que teñan no móvil, Gemini, Siri ou que teñan, partiría desas porque están moi preto deles e pódenlles facer cousas útiles. Alexa tamén, pasa que Alexa, bueno, xa costa 40 €, non a ten todo o mundo, pero sí que nestas formacións agora estámola levando. Ten moitísimas cousas que lle poden o usuario, pois eso, acompañar, axudar, fai a lista da compra, bueno, fai un montón de cousas. Penso que este tipo despois tamén iría aos chatbots, por exemplo, xa na páxina de Facenda, millóns, bueno, de administración teñen chatbots nas propias aplicacións do banco e decirlle como funcionan. Penso que tamén é interesante. As propias apps de bancos, os chatbots son moi potentes ou en calquer outra. E despois eu faría cousas xa de que lles podan
ser útiles. Por exemplo, outro día Carmen en San Sadurniño tiña unha usuaria que quería saber utilizar ChatGPT porque ela é escritora. Por unha parte precisaba, ChatGPT lle ilusionaba moito o tema de imaxe, ela quería crear as súas propias imaxes para non pagar un ilustrador, non, Carmen? Non sei se me queres corrixir, pero era algo así a compañeira de que tiñas na túa aula. Entonces, pois mira, que ao finalmente nunca sabemos xerar imaxes, que aparte son imaxes que van a poder usar, que a creas ti e que é propia túa, vídeos, edición de imaxe que teñen o seu propio móvil que vai con IA. Eu sería un poquinho así as ferramentas que utilizaría. Despois, para a mocidade, para os rapaces, verémolas despois, sí que xa empezaría con cousiñas que tedes tamén que vos vai requerir unha investigación previa de como entrenar a nosa IA. Pois sí, porque finalmente as profesións do futuro van a precisar este tipo de cousas. Non sabemos que vai a ser das profesións do futuro, pero está claro que cada vez vanse reducir máis certas profesións e outras vanse potenciar. Vale, imos seguir un pouquiño para entrar en materia, imos falar agora destas ferramentas. Non sei se me saltei algunha, non, ferramentas, que sería como ou que enseñar, non? Entón, hai aquí nestas ferramentas, e o que comentaba agora a compañeira Alicia, temos que mirar sempre o nivel e a idade, os intereses. Enseñarlle ChatGPT á mocidade, sí, pero bueno, estou convencida que xa a utilizan demais e con certos, incluso con certas, bueno, hai que saber ben como introducir ChatGPT. Pero bueno, temos outras ferramentas que, por exemplo, vos a mostrar esta, a ver se me carga nesta pantalla ou noutra, bueno, cárgame noutra, decídesme agora se, a ver, se a vedes esta nova pantalla que vos estou ensinando, non sei se a vedes, que logo esta presentación teredes acceso a ela e podedes coller os links. Non sei se vedes isto que vos estou enseñando. Proxectos de aprendizaje automático. Estáse compartindo? Sí, sí, vese perfectamente, Sí, Sara. vale, como ás veces isto vai... Bueno, pois mira, aquí tedes con Scratch un montón de proxectos que podedes descargar, ir indo... Non nos podemos agora parar nesto, pero penso que se tedes 10 minutiños, 15, xa vos trae todo feito, a programación e todo, os rapaces realmente terían que imitalo a partir dun modelaxe, porque, insisto, saber facer estas cousas, pois unha vez que analizas unha, aprendes máis. Pero, bueno, hai un montón de proxectos, como, por exemplo, Hazme feliz, crea un sistema inteligente en Scratch que sonría si le dices algo bonito e que llore si le insultas. Bueno, de insultar son así un poquinho, pero bueno, que estamos traballando? Tecnoloxía, estamos creando unha ferramenta que recoñece. Entón, penso que estes proxectos todos para nivel edade, claro, podelle interesar a unha persoa maior? Sí que lle pode interesar a unha persoa maior. Vai ao mellor tardar máis en entender Scratch, porque os rapaces xa aprenden a pensar en bloque, non? Pero, bueno, tedes aquí un montón de proxectos que os vexo, non sei se os coñecíades, que os vexo superinteresante e hasta se pode crear un chatbot, xa un nivel intermedio alto. Pero, bueno, penso que coñezades este tipo de ferramentas, vos pode, veñen feitas xa, realmente teríades, podedes descargartedes todo, bueno, davos toda a programación feita, o paso a paso, que pode vos axudar, evidentemente, cun análisis previo a traballar. De feito, mira, aí está de phishing, que é un nivel avanzado xa, pero bueno, non é difícil tampouco, que realmente o que fai a través de programación, pois bueno, podes ensiñar a unha computadora, a un ordenador a que recoñece se un enlace de phishing ou non, non? O que me comentaba antes Xan, pois bueno, hai ferramentas, xa hai IAs que xeran IAs, xa hai, podes ti crear a túa propia IA, que sería un proxecto pois ao mellor anual para facer un grupiño de persoas. Bueno, creo que todos estes proxectos sí que vos poden dar moitísimo xogo e que, según o nivel, vos podelle interesar a moitas persoas, non? De feito, hai xa proxectos en Galicia dende, creo que era no Courel, que están creando IAs para o tema de, o cal me parece xenial, porque non hai, ninguén casi non che enseñan a recoller setas, non? Pois estaban aí creando no Courel con persoas maiores, que son, bueno, maiores e non tan maiores, pero sí que había persoas maiores que estaban axudando a que se creen estes programas de IA para facilitar a cidadanía a que colla setas. Logo aí
se atreven ou non a ir a collelas que aí xa é un debate, non? Pero bueno, que realmente non sei se coñecíades, por exemplo, este tipo de ferramentas, non sei se as vedes útiles, se credes que vos poidan axudar nalgo ou se non, pero bueno, penso que estas cousiñas sí que logo, xa vos digo, teredes acceso a elas e as queredes ver xa tamén polo pego polo chat, non hai ningún problema, pero un pouquiño sí que son ferramentas que xa hai, son moi faciliñas e que podedes tamén, pois eso, ir un pouquiño máis alá. Que outras ferramentas vos vou a presentar? Por exemplo, estos son xogos, xa non volas vou... Si, son moi interesantes e a partir de Scratch venvos aí os proxectos feitos, son interesantes. Incibe, vale, hai guías para detectar, temos aquí Incibe, bueno, xa coñecedes todos, ten guías o que decía Xan, temos que formar ao final a cidadanía nestas cousas. Pois, bueno, hai moitísimo material feito, non imos inventar a roda, tedes moitísimo traballo e temos millóns de guías para que as persoas, pois, bueno, temos estes materiales que podemos usar, Canal Senior tamén ten, non? Finalmente, hai moito xa feito que son ferramentas pois, que nos van axudar eso, a dar as nosas clases, a fundamentarnos, a formarnos e a saber utilizar este tipo de ferramentas. E logo tamén estes dous xa non nos imos ver, pero é o mesmo, como crear modelos de aprendizaxe automáticos, se queredes abro agora nun momentiño. Este simplemente para alimentar bueno, está basado no Machine Learning. Ao final, eso, prepara un ordenador para que conozca imaxes, sonidos e posturas. Teñen as persoas que meter 1000 sonidos, pois se queren recoñecer sonidos de gatos, terán que meter 1000 sonidos de gatos ou 1000 fotos, e un pouquiño para acercar a cidadanía a IA, pois máis nivel medio avanzado, de como se fai. Se queres poñerte as más na masa, pois con estas cousas. Evidentemente, un perfil básico, ferramentas que se poidan aproveitar delas para mellorar a vida, pero xa un perfil medio avanzado, que proben que cacharrén, e o de antes, hai IAs que fan IAs, entón tamén nos podemos aproveitar. Imos aquí a estas ferramentas que vos subín tamén, este PDF, que é bastante interesante, que son 100 ferramentas para mestres. Bueno, tedelas aquí por si queredes cacharrear. Xa sabedes que Canva, logo veremos 4 cousiñas de Canva, que na versión gratuita se poden facer para a cidadanía, pois rapazada, persoas adultas que incluso queiran ter competencias para mellorar a nivel laboral. Pois tedes 100 ferramentas que podedes utilizar como docentes con IA para vos ou para tamén, por exemplo, mira, Plus, bueno, non sei nin como se pronuncia. O que fai esta é realmente comprobar plagio. Pois, bueno, temos IAs que nos desmarcan a outras IAs, vale? Tedes aquí un montón de ferramentas, non sei se coñecíades estes documentos, bueno, Dalí, que é unha ferramenta xa coñecedes que vai con ChatGPT para xerar imaxes, un montón de ferramentas que podedes utilizar e que tamén volas deixamos aquí para que botedes, pois eso, hai moitísimas. Isto hoxe xa quedou obsoleto, mañán haberá moitas máis. Pero bueno, ter así xuntas nun documento pareceme interesante para que non... Bueno, para non estar perdidos e sobre todo estas están probadas, son en versión gratuita todas, aínda que logo, como sempre, hai moitas das cousiñas que fan son versión de pago, pero bueno, tedes aquí esta opción. Estas son as ferramentas que vos quería proporcionar para que teñades. Non sei se queredes falar sobre algo destas ferramentas. Bueno, hai millóns máis. Pero estas están ben, sobre todo é fácil para vos, que sei que contades con pouco tempo que vos poidan axudar. Como abordar a IA? Clases prácticas, taxonomía de Bloom. Isto case o puxen máis para min que para vos, para lembrar. A xente necesita cacharrear e probar. Non pode haber clase teórica sobre IA, máis que datos que a cidadanía lle permitan comprender e acercarse, como antes falamos dos tipos de IA. Pero realmente a xente precisa probar, cacharrear. Como decía moi ben Xan, que proben as debilidades das IAs, que cacharren, que experimenten, xerar ilusión, xerar un pouquiño de que, bueno, de que proben, non?
Como debemos traballar estas cousas? Pois sempre mellor en grupos, e se poden xutar de 2 en 2, de 3 en 3 nas aulas, falar, probar, debatir unha clase práctica onde a xente colabore e uns poidan axudarse aos outros. Non ten sentido xa nestas IAs moitas veces o individual, aínda que a xente lle costa tamén uns se poden axudar aos outros. Se tedes unhas clases pois de 10 persoas, 3 ou 4 controlan máis, facer algún grupiño con esas persoas que poidan axudar a outras tamén vos facilitan a vos a chegar así a todos ou os que precisan máis atención, que estén mellor atendidos e os que precisan menos que non estén abandonados. Temos que empezar con estas contidos novos e cambiar un poquinho a nosa metodoloxía. E finalmente a aula CEMIC, e así queda moi bonito posto, non? Laboratorio de Investigación e Desenvolvemento, pero si, realmente podedes facer moitísimas cousas, agora mesmo tedes moitísimo material innovador, non? E sobre todo retos, creo que a cidadanía tedeslle que plantear isto como retos. Que podemos facer con ChatGPT? Que podemos facer con esta xeración de imaxes? Hasta onde podemos chegar? Sempre plantearía isto como un reto, como unha actividade. Imos chegar a facer isto, como podemos facer, non? Penso que é así o máis importante. Non sei se me queredes comentar algo do que hai hasta agora, se non imos ver un pouquiño eh, que materiales vos van a dar feitos para facer estas primeiras sesións iniciais que de CEMIC, bueno, se vos proporcionou isto xa o ano pasado, este ano sumarase unha nova presentación un pouquiño con outras actividades para un nivel básico e que xa teñade sobre todo esta PPT feita e vos poida axudar, pois eso, para que non vos coste tanto dar estas clases de iniciación á IA. Non sei se me queredes comentar algo máis mentras eu... Si, o do reto chamase obxectivo. Un obxectivo é un pouco... ti cando vas dar unha clase tes uns obxectivos, aínda que non tes que ter escritos, telos na túa cabeza, non? Pero se a cidadanía estes materiales os presentas por retos, é un pouquiño un modo de xogar, non? Imos a ver quen descubre a limitación de ChatGPT e logo deixar que proben, o reto é ese, deixar que proben por eles mesmos e logo irlle facilitando pouquiño a pouco os coñecementos desglosados, por exemplo. Como podemos utilizar mellor ChatGPT? Isto é moi claro, a xente vaille preguntar de todo, deixalos que investiguen e pouco a pouco ímolos dirixindo en como decirlle as cousas a ChatGPT, canto máis información lle demos, como usalo realmente, non? Entón, o reto parte non de obxectivo, é unha metodoloxía. Traballar por reto significa que ti o cidadano planteaslle unha incógnita, o cidadano ou o rapaz, bueno, a calquer persoa, plantaslle unha incógnita e tena que resolver por el mesmo, ca túa axuda, ca túa guía, non lle das todo facilitado. Finalmente, estas tecnoloxías precisan de cacharrear, de que eles mesmos cheguen a entender o que están facendo. Se vos copian, se vos modelan, non están entendendo nada. Finalmente están copiando, non? É como se estamos traballando con robótica e os rapaces nos copian o paso a paso. Está ben, pero hai que fomentar na cidadanía para que teñan un pensamento crítico, que cheguen eles mesmos ás limitacións e ás potencialidades. Gamificación é unha metodoloxía tamén que parte a través de retos e xogos, o único que se aprende xogando. Podes aprender todo con gamificación. Vai todo ligado, o que vou a ler un momentiño máis, por iso animaos máis a decir a teoría. Si, efectivamente, é o que comenta, xa podedes abrir o micro e falar, que estou eu aquí falando sola. Entón, é moi importante isto, estes contidos novos, disruptivos, igual co material disruptivo que tedes, só se aprende facendo, non? A taxonomía de Bloom, que antes non nomeei, se non a coñecedes, animovos a que a miredes por riba, en 10 minutiños hai un montón de vídeos, non fai falta nin ler, solamente se aprende o que facemos. Do que lemos xa non nos queda nada, non temos atención ningunha, foise perdendo toda. Sabedes que un vídeo de máis de 2 minutos xa a xente desconecta,
hai un cambio que nos invade a todos, desde os máis novos que xa marcan o ritmo hasta as persoas máis maiores, todo cambiou. As series cada vez son máis cortas, a xente xa nin ve películas longas, bueno, hai un cambio global en atención, entonces, pois, penso que o mellor modo de chegar a estas tecnoloxías disruptivas novas está demostrado científicamente, pedagóxicamente, que tratando a través deso, de retos, obxectivos, como lle queirades chamar, que é decir, que lle plantexou enseñar ChatGPT? Sí, pero que proben, que investiguen e logo, a través do voso obxectivo final ou do voso reto final, ilos introducindo, irlle dando contidos e retos que vayan facendo. Como empezamos a usar ChatGPT? Pois imos bueno, pois que busquen que planifiquen un viaxe a Galicia, vale, pero o mellor vas ca túa curmán que ten un problema de espalda, vou con unha persoa que ten problemas de mobilidade reducida, que itinerario me marco, bueno, ir un poquinho aprendendo, pois eso, a través de diferentes obxectivos que cada vez vayan, desos retos cada vez se vayan complicando máis, non sei se me expliquei. Partir dun reto básico, dun obxectivo básico, e que pouco a pouco cheguen ao aprendizaxe total por eles mesmos, sen copiar, que iso é moi difícil, porque o modelado está moi instaurado nas nosas sociedade, de eu fago e o resto que copien, pero copiar está demostrado que o modelado a partir do modelo non aprendes, olvídaseche, pero se ti chegas por ti mesmo a ese contido, pois sí que te vas a lembrar, non? Algo moi básico, como se aprende a sacar unha foto? Facéndoa. Pois eso. Entón, estos contidos que se vos parten, que hai a versión do ano pasado que xa tedes colgada e teredes a nova deste ano, pero a versión teórica parte do mismo, sobre todo isto todo, bueno, xa pa un nivel medio avanzado, algunhas cousas teóricas que a verdad que a xente pode resultar pesado, sobre todo se temos que ver que tipo de persoas temos, pero se temos xa un nivel pois sociocultural baixo, non podemos meternos con isto porque vanse sentir inseguros. Ao final tamén as persoas teñen medo, ás veces ir ás aulas é terapéutico porque as persoas van por moitos motivos, entón temos tamén que ver un pouquiño como. Que vexo importante que utilicedes, por exemplo, esta diapositiva. Como funciona? Co exemplo dos cans, dos gatos, das mesas, pois iso, que finalmente así lles mete unha imaxe de entrada. O algoritmo, bueno, utilízanse todo o rato, non fai falta dicir esta palabra, ti con decirlle ás persoas, poñémoslle moitas fotos de cans e decímoslle que queremos que finalmente nos lo recoñeza como un can, é aí a máis básica, o machine learning máis básico, non? Entón, con estas diapositivas que xa tedes feitas, podedes pois partir para unha clase introductoria, non? Darlle moitísimos exemplos prácticos, como xa falamos, que eles mesmos cheguen despois desos exemplos, dar esos debates a ver, se entonces a Amazon é unha IA e os recomendadores son unha IA, que máis IAs temos? Non, que a xente, pois eso, é un modo de abrir a mente, que se den conta, o que decía Xan, cando a IA, cando non, pois con pequenas pinceladas básicas e según o nivel dos usuarios, non? Logo aquí tedes uns vídeos que son pero ainda non chegan, perdón, o contexto todo de IA, vouno pasar así un pouquiño por riba, non? Que, bueno, pois falar un pouquiño cal foi a primeira revolución industrial, pois máquina de vapor, sempre cun linguaxe moi cercano, porque senón as persoas desconectan, sintense inseguras, non? A segunda revolución industrial, a electricidade, internet, bueno, aquí hai estas diapositivas se vos gustan, pois, bueno, como foi os inicios de internet, e un pouquiño, pois, en que punto estamos agora, non? A esa cuarta revolución industrial, bueno, esta película que finalmente moita xente, pois, lles gustou, pois, bueno, se queren falar un pouquiño tamén dos orixes, de como comezou, se queredes, non sei se coñecedes este test Turing, non? Que establece un parámetro para considerar se unha máquina é intelixente ou non, ou é incapaz de ganar a unha persoa, non? Isto que decíamos antes, como facer que creer a unha persoa que a máquina é un ser humano, non? Entón, aquí nestes ítems que tamén son así un pouco simpáticos, podedes comentar este test Turing e que finalmente tamén se resolveu no 2014, tardaron 65 anos, polo tanto que aínda que van as cousas rápidas non van tan rápidas como creemos, non? E aquí tedes esos ítems por se vos sirven un pouquiño para
para que a cidadanía vaya entendendo un pouquiño a evolución histórica, se vos sirve, se non, pois nada, pero bueno, tédelo aquí feito. Eh, E logo xa os exemplos prácticos de facer cousiñas, non? Aquí o que se propón é un pouquiño, primeiramente partindo de uns vídeos que, a ver, os podo reproducir, comparto con sonido, esperad un momentiño. A ver, bueno, a ver se escoitades. Non se reproducen agora. Bueno, son uns vídeos que podedes ver realmente que o que é acercar a cidadanía a un pouquiño as cousas do futuro que está xurdindo agora mesmo, por exemplo, que se está utilizando, empezando a utilizar para diagnósticos clínicos, pois, bueno, isto impacta moito, todo o que ten que ver ca saúde impacta moito, non? Xerar esos debates a través destes vídeos que podedes utilizar os que vos queirades. O seguinte vídeo é como pedir un taxi autónomo, xa estos taxis, bueno, este vídeo é creo que de Estados Unidos, pero bueno, xa en Barcelona comezaron o ano pasado estos taxis de modo gratuito, sobre todo Barcelona, que é unha ciudad moi lineal, pois xa están tamén en España, non? Que as persoas tampouco non vexan isto como que non existe. E logo, bueno, pois o primeiro contido sería traballar con ChatGPT. O seguinte contido, traballar cas ferramentas de Google, que son moi potentes, Google Lens, identificador de foto, xerar imaxes. Bueno, aquí están unhas feitas, podedes meter outras que proben, que fagan a foto. Pois eso, sobre todo as potencialidades. Para que nos sirve isto? Pois se imos a Portugal, se viaxamos, podemos cunha foto traducir, tamén é importante. Despois, todo o que ten que ver, pois eso, con Google Lens. Estas son os contidos do ano pasado, xerar unha foto con Dalí. E logo vouvos ensiñar un pouquiño cousas que metimos este ano, que son bastante interesantes, que a min resultáronme sobre todo moi, perdón, para a cidadanía, bueno, divertidas tamén. Ao final hai que enganchar a xente un pouquiño co divertimento, que son tamén estas propostas, todos os que vades recibir esta formación son os contidos que imos traballar nas formacións deste ano. Entón, pois, a ver, perdón que non, disculpade. Imos traballar con ChatGPT, pero intentando eso, que as persoas vexan algo práctico, non? Aquí hai un exercicio de un adestramento para a memoria ou para camiñar ou para facer unha carreira, cada un pouco o que queira. Despois, vais levar unha Alexa, imos traballar con Alexa, bueno, que vexan un pouquiño as potencialidades que pode facer a Alexa, a lista da compra, contarnos un chiste, darnos as noticias, e un pouquiño, pois esos primeiros pasos con Alexa, que finalmente estou atopando hasta persoas que tiñan unha na casa e non sabían o que era, se era para poñer música, se non, ao final, pois bueno, ao mellor hora que chega o Nadal, pois algún se anima tamén a facer un agasallo ou a querer compralo, pois bueno, son finalmente ferramentas que en día está di Gemini, Siri do móvil ou calquera outra, pero penso que a nivel pedagóxico estas IAs conversacionales son moi potentes para o cidadano, que pode poñer unha alarma, pode poñer un recordo, facer a lista da compra, bueno, innumerables cousas, non? Con un par de alimentos preguntarlle que cociñar, se sacas unha foto á nevera tamén ChatGPT diche que cociñar, non? Tamén se van introducir este contido de unha luz intelixente, non? Co de bos días, encende a luz, apaga a luz. Sobre todo este tipo de cousas que parecen algo que non ten moita importancia, que é un xoguetiño, pero se o levamos á parte social, a cantas persoas, eu coñezo moitas persoas
co mellor teñen problemas de mobilidade, que ser independentes para poder apagar ou prender a luz lles facilita a vida e os fai máis autónomos, non? Temos sempre tamén que buscar esa parte que nos pode achegar máis a que esta tecnoloxía, pois, axuda a moitas persoas. O da traducción tamén o repetimos do ano pasado, e logo esta aplicación que vos invito a probalas, Uno, crea cancións, e crea cancións que realmente son unha pasada. Entón, pois, bueno, é igual que igualiño que ChatGPT, teslle que dar pide rexistro, ten uns créditos gratuitos como casi todas e teslle que dar unha serie de parámetros, pois quero unha canción para a miña irmá María, que lle gustan a natureza e que lle gusta comer, bueno, que vos queirades, decides que tipo de música queredes, reguetón, pop, rock, e fai cancións realmente increíbles. Por eso digo tamén buscar a parte lúdica, a parte que enganche, a parte que sorprenda, que sintan un pouquiño, non, esa ilusión, que che sorprenda. Sí, que tal, que che parece, Xan? Fai aí cancionciñas chulas, non? Bueno, no, que no hablaba por no monopolizar moito, pero Non pasa nada. está guai que sí, que podes facer de todo, incluso podes decidir a letra, se sabes, creo que había que registrarse ou algo así para deixarte decidir a letra e tal, pero pideslle calquer estilo, incluso hai xente que hai un chaval que saliu que se fixo famoso creo que por Instagram, por algunha red social, que capaz de mezclar, por exemplo, dille, faime unha canción de Lola Flores, pero estilo Rosalía. É capaz de mezclar cousas antiguas con modernas, diversos estilos, de todo. O sea, mezclando ellas podes facer de todo. Sí, sobre todo este tipo de aplicacións dá moito xogo para traballar na aula, non? Porque poden crear a súa canción, pois, para os netos, paga un pouquiño para calquer perfil, para as nais, para quen queiran, pódena descargar e pódena levar para casa, refírome, bueno, a través do correo electrónico, mandas, entón, bueno, pois é como algo palpable de que é a IA, que a podes facer, podes cacharrear e aparte lévoma e podo facer máis, non? Pois estas cousas son interesantes, sobre todo para finalmente sorprender, que as persoas, pois, vexan algún tipo de interese máis alá que, bueno, que esas todas tamén fake news e alarmas que hai. Logo, xerador de imaxes hai un montón. Este ano traballamos o de Imagen Creator, o mellor, pois, bueno, eliximos outro tamén no momento, según as persoas eso, poidan ter manexo, pois, de correo electrónico, moitas piden rexistrar, hai outras que non piden, pero normalmente sí, senón Google Lens vai de maravilla para este tipo tamén de cousas, recoñecer unha imaxe, se lle pos unha flor que che recoñeza a flor, e, bueno, ao final, pois é un pouquiño un modo de achegar ás persoas, non? Antes, cando me preguntaba Alicia que ferramentas, eu penso que para un nivel básico, pois, todas estas que sorprendan, que che axuden e che faciliten. O resto, xa se nos complica a un nivel avanzado medio, pois xa crear a nosa propia a través de Scratch ou de outras ferramentas que vos puxen aí, aprender xa vamos a meternos como funciona e que finalmente con pouco podemos adestrar, que ao final non é programar, é adestrar a nosa IA. Entonces, un pouquiño para rematar, non? Facer tamén sempre o debate de achegarlle á xente estes dereitos éticos, non hai que ter medo a falar, a que as persoas tamén se sitúen e saiban que hai unha lexislación, que isto non é así tampouco como noutros, bueno, a veces, claro, nós para certos países como Estados Unidos non se escoitan noticias nosas, non? Pero todo o que ven deles cara aos nós, si, e aí é cando as persoas se confunden. Aprender tamén ese pensamento crítico e falar de dereitos éticos, non? Falar de ferramentas iso que sexan confiables, falar un pouquiño do marco ético, non? Que hai un pouco un resumen, respecto á autonomía humana, prevención do daño, equidade, bueno, dereitos finalmente a lei en Galicia estase por facer. Temos a da Unión Europea, que é a do ano pasado, e finalmente o que busca é isto, finalmente garantir que a IA sexa unha forza para o ben da sociedade. A nivel nacional estanse, bueno,
Estánse un pouquiño de mellores, bueno, fíxose así como unha adaptación, pero aínda tampouco está nada oficializado. En Galicia, pois, bueno, estáse traballando nelo. E, bueno, isto está do ano pasado, témolo que quitar, pero realmente xa pasou que o ano pasado foi sede a Coruña, estanse facendo cousas, hai másters de IA, moitísimos profesionales, moitas empresas están invertindo nesto, pero, bueno, sempre ca cautela de que hai unha regulación, hai avances e as cousas están indo pouquiño a pouco e, sobre todo, bueno, penso que o punto máis importante que vos podedes nas aulas é acercar a cidadanía a estas ferramentas básicas que lle faciliten a vida. O resto, pois xa é un pouquiño máis complicado e as persoas, claro, que xa queiran unha cousa moi avanzada, pois tampouco, ao mellor, esas aulas CEMI tamén teñen as limitacións e, bueno, un pouquiño non sei se queredes comentar algo máis, que vos pareceu, se me queredes preguntar algo, calquer cousa, eh, estarei aberta. De feito, xa vou a deixar de gravar.